Tradicional Aimil constituíuse no outono de 2008 como cuarteto de música tradicional. A formación está integrada por David Cid e Jorge Gándara, gaiteiros, e David Villarino e Aitor Az, tamboril e bombo, respectivamente. David Cid é integrante da banda de gaitas de Vilar de Barrio e Sarreaus e na banda de gaitas de Os Blancos, sendo tamén mestre das dúas anteriores. Jorge Gándara é integrante da banda de gaitas de Vilar de Barrio e Sarreaus, ademais de tocar o saxofón. David Villarino toca diversos instrumentos, entre os que destacamos clarinete, gaita, tambor, pandeireta, ademais de ser mestre de percusión na banda de gaitas de Os Blancos. Aitor Paz é integrante da banda de gaitas de Sinzo de Limia, na cal actualmente toca o bombo, aunque tamén toca o tambor. Das actuacións a destacar podemos falar da participación en diferentes actos do Concello de Sinzo de Limia. Van interpretar nesta primeira parte de repertorio libre a peza O Poleiro, na xota galega para dúas gaitas, de Iván Costa. É a segunda peza, Muiñeira de Maio, arranxo para cuarteto de gaitas de Pedro David Lamas Varela. Con todos vostedes, o cuarteto Aimil.
continuación, o segundo grupo participante é o grupo Picuiña, de Marín. Picuiña bota a andar a finais do ano 98 entre un grupo de amigos entusiastas dos cuartetos de gaitas xa históricos como os Campaneiros, os Morenos ou os Gaiteiros de Soutelo. Dende a súa formación, Picuiña marcouse como meta non deixar no olvido este tipo de formacións e ao mesmo tempo potencialas, combinando pezas tradicionais con novas pezas de autor, pero sempre de carácter galego. Durante estes anos, Picuiña participou en múltiples romerías e festas, principalmente no Morrazo e o entorno de Pontevedra, aínda que tamén noutras vilas de Galicia e mesmo en Asturias e Portugal, onde actúa con frecuencia. Tamén ten participado en numerosos festivais e acadado varios premios en concursos como de Pontareas, Manuel Texo, Memorial Ricardo Portela e moitos máis. O grupo está composto por Félix Boullosa Curra, gaiteiro, José Francisco Gil do Pazo, gaiteiro, Raúl Lago Fernández, bombeiro, Cesario Colla Portas, tamborileiro. Interpretarán a Marreta de Felipe Rea con arranxos do propio grupo e Paso Dobre de Ribeira de Piquín, do repertorio de Darío Díaz. Picuiña.
terceiro grupo en participar é o grupo Os Fontesuairas, de Coruña. Este cuarteto naceu na cidade da Coruña no ano 2002, no seo da Escola Municipal da provincia da Coruña. Os seus integrantes son José Antonio Vázquez Martínez e Miguel Ángel Vázquez Bujeiro, as gaitas, Daniel Melendres Rodríguez o tamboril e Miguel Orjales Fraga o bombo. Aínda que a súa andadura é curta, este cuarteto tense presentado a concursos acadando, como máis importantes, un cuarto posto no concurso de Pontareas do ano 2005 e 2006, segundo premio no concurso de Ortigueira do ano 2005 e chegando á fase final no concurso de Ricardo Portela do ano pasado. Van interpretar a Xota Bacalada de Alejandro Fente, Os Fontesuairas.
grazas. O cuarto grupo é os Manchiños. Os Manchiños, nome que trae de volta a nosa mente o recordo de moitas tardes de verán ensaiando baixo a sombra dos árboles ou improvisando nun pequeno palco, baixo a sorprendida mirada dos peóns. Xorden co fin de presentarse a este concurso, 4 mozas en época de estudar, unidas pola música e a amizade. A norma principal do grupo non está escrita, pero é asumida por todas sen que caiba na cabeza modificada. Moito ensaio e traballo, non como obrigación, senón como forma de entreterse. Algúnas de nós coincidíramos anteriormente, xa fose en grupos ou en clases, pero cremos que chegou o momento de ficar xuntas unha tempada e consolidar aquelas colaboracións ocasionais que tivéramos ata o día de hoxe. Este é o ánimo que nos presentamos ao concurso, ilusión, gañas e, por que non dicilo, algo de nervios. O grupo está composto por Fátima Covelo Otero, gaiteira, Mercedes Martínez Lorenzo, bombeiras, Marina Fernández Vigo, gaiteira, e Yaísa María Villar Iglesias, tamborileira. Van tocar Entre o Millo, de Anxo Lois García Pintos, e Xota de Xestoso de Loro, de Xesús Bahamón de Manteiga. Os Manchiños.
No ano 2003, os gaiteiros David Bellas García e Xesús Rivera Campillo fundan o cuarteto O Chupacabras, coa finalidade de presentarse a concursos e dar a coñecer pezas da súa propia autoría. Despois duns anos de parón, o cuarteto retoma o traballo co mesmo nome, pero con diferente formación no ano 2007, contando na percusión con Rafa Crespo e Cristian Silva Bobo. Esta volta ven en parte provocada pola coincidencia dos membros do grupo no Departamento de Música Tradicional do Conservatorio Superior de Vigo. A parte de numerosos certames e festivais, teñen participado en audicións didácticas para alumnos de ESO e de bacharelato. O seu estilo caracterízase pola sutilidade e emprego de novas armonías en arranxos de pezas típicas do repertorio tradicional, así como en pezas de autor ou da súa propia colleita, conseguindo combinar gaitas e a percusión nunha soia idea musical. Leva recibido numerosos premios, o primeiro premio no concurso de cuartetos de Luou, o primeiro no concurso regional de gaitas de Pontareas, no concurso de cuartetos de festas de Ourense, no concurso de gaitas mosenas, no concurso de cuartetos de Luou tamén no ano 2007, e outros moitos que ven aquí no historial. Van interpretar a Muiñeira de Ourense, Vali Gai 597, tradicional, con arranxos do propio grupo, O Chupacabras.
segundo cuarteto Abel Asainas, que está nas aulas do Conservatorio Superior de Música de Vigo. Neste centro, as gaiteiras Ángela Vidal e Lucía Comesaña, alumnas da especialidade en instrumentos da música popular e tradicional, comezan a traballar xuntas na materia de conxunto repertorio original para o dúo de gaitas. Mais, é o percusionista Miguel Rivas quen lles propón formar un cuarteto con formación tradicional, xunto ao tamén percusionista Marcos Gallego, o propósito inicial de participar na presente edición do concurso de cuartetos de gaitas Nazario González Moxelas, organizado polo Centro Veciñal e Cultural de Valladares. Está composto por Ángela, Lucía, Marcos e Miguel, e van tocar dúo de gaitas para o primeiro concerto fin de carreira de David Bellas e Petefoliada de Ernesto Campos. Abel Asainas.
Moitas grazas. O último participante nesta primeira parte de Pezas Libres vai ser o grupo Contracocheno de Vigo. Fundouse no ano 2000 por un grupo de amigos que se levaban tocando xuntos ao menos 6 anos e xuntáronse para participar en distintos concursos e gozar da música tradicional galega. Levan participado en diversos concursos por toda a xeografía de Galicia. Acadaron o primeiro premio na Festa do Caudillo Mos no ano 2006 e no 2007 o terceiro premio no concurso Memorial Ricardo Portela en Pontevedra. E levan quedado finalistas na maioría dos concursos nos que participan e facendo diversas actuacións tanto en Galiza como en Portugal. Os componentes son José Carlos Estévez, gaiteiro, Marcos Castro González, gaiteiro, Antonio Díaz, bombeiro, Marcos Alfaya, tamboileiro, que van interpretar a foliada de Andrea, de Moxenas, e Leliña, de Moxenas. Contracocheno.
Moitas grazas. E xa, como diría en inglés, you can stop the music, ou sexa, que non vai a parar a música. E agora imos comezar xa coa segunda ronda, coa peza obrigatoria que é Viva Vigo, de Emoxenes, que, como dixen antes, foi escollida para esta edición dado que se celebra o bicentenario da Reconquista de Vigo frente á invasión napoleónica e foi precisamente composta cando o autor foi reconhecido como vigués distinguido, galardón anual que outorga o Concello de Vigo. A orden de intervención coa peza obrigatoria é a mesma que tivemos antes, por lo tanto agora, se un trabuco, toca o cuarteto a Inil. A ver, problema técnico. Temos que facer un pequeno descanso.
Isto non forma parte da actuación.
se ainda se acordan vostedes a quen lle toca.